Dende o ano 2006, ou seja, xa 14 anos de exposición, gracias ao fondo que ten de casi 150 Beléns a Delegación de Misións, pois acordouse facer esta exposición denominada Beléns do Mundo. Por que Beléns do Mundo? Porque se falamos de misioneiros e misioneiras, falamos daqueles ourensanos e ourensanas que están presentes en tantos lugares do mundo, lonxe de nós. Básicamente, América Latina predomina, tamén África e incluso Asia. Co cual, o que estamos facendo desta maneira é que ese mundo grande achéguese a nós dun xeito concreto. Este ano dun xeito especial, un especial que todos sabemos as circunstancias dende o mes de marzo que estamos vivindo, as limitacións que todo supón nos espacios públicos, no movimento da xente, pero ainda así dixemos, hai que optar, ainda que o Nadal este ano sexa diferente, o Nadal ourensano desde o Bispado tense que facer presente. Por tanto, é unha exposición máis reducida. Se ao mellor outros anos tiñamos 50, 60 Beléns, este ano temos 35 exactamente. Pero optamos porque se mantivera a exposición. Por tanto, con diversidade, con variedade, menos Beléns expostos, pero, de novo, e digo de novo porque xa son 14 anos, o Nadal ourensano conta ca exposición Beléns do Mundo.